Moitas gracias, Patricia. Ben, eu son desa xeración que tiñamos que facer todo, empezar todo. E un pouco, por eso me identifiquei tanto con Paco, permitidelle que lle chame así, porque tamén eu me metía en cousas que o meu home decía: que xa vas facer outra bicicleta? Como dicindo, meteste en cousas que non tes idea, pero, bueno, entonces aí montei a facultade de traducción, como pude, sin saber nada de traducción e outras cousas máis. Ben, espero que non me entre no tempo, que solo quero engadir unha postila a María deste gusto pola paisaxe. Queríamos de facer desde o Instituto de Estudos Miñoráns en Nigrán un homenaxe a Paco, darlle un bo banquete, porque ele estaba sempre dicindo que lle gustaría comer percebes. Entonces, que non los podía pagar? Bueno, pois o Concello, e dixémoslle: pois mira, escribe un artigo sobre o Valmiñor e publicámoslle, e despois facemos o paripé, que se decía, de un concurso e un artigo sobre o Valmiñor, o mellor damos o premio. E efectivamente, levou o premio. Pois o artigo era como unha andaina desde Vigo a súa casa de Arealoura, e iba describindo os montes, as nubes que circulaban, os paxariños que piaban, etcétera, etcétera. Bueno, supoño que moitos xa o coñecen porque é un texto breve e publicámoslo despois. Ben, eu aquí, para rematar xa esta tarde, vou a entrar máis en doméstica causa, así que non vai a ser tanto de investigación. Non fixen ningunha investigación fora da miña casa. Teño, pois, prácticamente todos os libros destos que hai aí, faltame un, que ademais é da Universidade de Santiago. É o único que me falta. E faltanme tamén os últimos de Galaxia, que xa non comprei porque é imposible ter un sitio onde poñelos. Entonces, por suposto que recordei cando Quique me dixo: fala de Vigo, pero non de Galaxia nin da Penzol. Dixo, pois a ver. Entón empecé a pensar na nosa relación con el, e fun facendo, pois fixen 12 folios, que agora vou a reducir moito, e fixarme nas cousas así máis interesantes. Leu Patricia un test que lle dei, porque pensei: que fixo Paco en Vigo? Pois na miña idea é que chegou, loitou, pero gozou moito. E resulta que despois, lendo o final do Camiño Andado, hai unha frase coa que vou acabar e que me gusta, que é: vin e loitei, son un home. Así que vou na cambiar cando se trate de escribila. Ben, xa se dixeron moitísimas cousas sobre a caracterización de Paco. Sabemos que era un home dinámico, que era un home bon vivant, que se metía tamén en empresas e historias que non eran nada fáciles. E curiosamente, lendo as cartas de Piñeiro a él, fixádevos, o 18 de marzo de 1950, cando trataban de facer unha revista, dille Piñeiro: en Santiago estaba Illa e Isla, falaba Illa do mesmo asunto con Borobó, e indicaba que esa publicación era un dos propósitos de Galaxia. Claro está que o teu temperamento tan dinámico non é para se conformar con especulacións proxectísticas do Xaime, e tratas de tirar para diante. A túa posición é moi saudable, porque sempre tivemos o perigo de nos disolver en puros proxectos, pero tampouco é de aconsellar meterse na realización de empresas sin contar previamente coa necesaria base económica. É dicir, que xa nese momento, pois, se pensaba Piñeiro tan cabal nesta condición de Paco. Perdoa, Soutullo, se me meto na túa leira algo. Eu vin entrar a Soutullo en Galaxia, e sei como entrou.
Así que, bueno, non é segredo, vale. Moi ben. Foi unha chega interesantísima e moi importante. Entón, este era unha das últimas follas, pero vou traer para o principio. Paco foi un mestre, como dixen, para a nosa xeración e, sorprendentemente, lendo varios textos, para a xeración seguinte. A xeración de Franco Grande, de Méndez Ferrín, de López Nogueira, de Manolo Camaño, etc. etc. Hai unha homenaxe que está aquí, que lle fixo Marino Dónega. Hai que tamén investigar os investigadores por que lle fixo nese momento, que aparecen moitas destas plumas, é dicir, chamaron a xente desta xeración para que escribise un texto. Escollín dúas. Bueno, aí escribe Beiras, Valentín Arias, Manolo Camaño, Franco Grande, López Nogueira, Xoana Torres poñe un poema e Salvador García Bodaño tamén. Pero uns textos escollín de Camaño, de Nogueira e de Ferrín. Di Camaño. Camaño, cando escribe isto, antes, pero non sei se foi cando escribiu, pero refírese a unha xuntanza que tiveron cando estaba en Barcelona. Nunha xuntanza que celebramos con el, perto de 30 mozos famentos por ter novas de primeira man do que acontecía no país e cheos de curiosidade por saber moitas cousas sinxela e axeitadamente, foi respondendo ás múltiples e variadas preguntas a que os sometemos, preguntas que formaban un amplio abano representativo das inquedanzas que sentía cada un e que ían dende as de tipo literario as do acontecer socioeconómico da terra que tanto nos preocupaba. Isto foi nunha conferencia en Barcelona. López Nogueira, que moitos non o coñecerán xa porque, bueno, lamentablemente suicidouse cando non debía, era un psiquiatra tamén desta xeración, moi piñeirista, e di, Paco falaba nesta e naquela tribuna. Onde el falase, alí estaba a cultura. Non interesa agora a institución. Naquel intre, calquera que fose, o lugar alí estaba. Con Francisco Fernández del Riego, o lóstrego, a labarada, a explosión da cultura galega contemporánea, filtrada, verba pola fala brillante, precisa, maestosa dun dos nosos máis caracterizados oradores e mestres. Os mozos escoitan a súa visión dunha problemática calquera. Polo común, fala de literatura, pero sabe de todas as cousas, como todo intelectual fala ben, e sempre do que sexa, pero fala mellor do que lle peta, pero o que mellor que fala é do que lle peta. E ama máis. E o amor e o coñecimento sempre andan aparellados. A min chamame a atención moito esta declaración, sabendo que el era un piñeirista grande e na idea, a miña xeración, polo menos eu e a xente con que nos tratábamos, todos estes pasaron pola mesa camiña, e nós tamén, e a miña xeración tamén. Polo tanto, fomos piñeiristas antes que del rieguistas. E chamame a atención porque el fala do intelectual, cando a idea que nos daban é que o intelectual, e hoxe díxose aquí, o das ideas e todo, era Piñeiro, e Paco era o que escribía, o que tal. Non é iso así, non foi así. Paco pensaba, xestionaba e logo comentaba con Piñeiro. Eso vese nas cartas de Piñeiro, claramente. Paco mandalle as cousas, el miras, devólvellas e logo falan. Pero a idea de que Paco só escribía e só xestionaba non é certa. Bueno, finalmente paso xa do que di Ferrín, que sempre lle tivo moitísima amizade, e de logo para a nosa xeración, a do 68, que podíamos chamar, pois tamén nós
galeguizámonos primeiro con Piñeiro e despois con Paco del Riego, e guardamos a súa lembranza do seu magisterio e pensamos que de toda a súa xeración el foi o que mellor entendeu os novos. Primeiro podemos ver o dicionario de escritores en lingua galega, no que aparecemos ali moita xente que estábamos empezando a facer cousiñas e a escribir. Claro, eso enchete xa de un valor e dunha posición que te anima a seguir traballando. E logo, pois, teño unha anécdota persoal. Cando empezamos, sobre todo Xulián Maure, con Edicións Xerais de Galicia, o primeiro que fixo foi ir onda Piñeiro. Dixolle, mira, vou a montar esta editorial, tal, porque me parece que Galaxia pois cumple unha función, pero non agora van a vir libros de texto, bueno, o que fora. Piñeiro púsose tenso, dixo, bueno, a ver que facedes, porque, bueno, pois claro, a nosa é unha editorial ética, e isto, tal e como pintas, pois vai a ser unha editorial, unha empresa de negocio. Bueno, falaron, foi un pouco todo eso. Logo foi onde illa, subía polas paredes. Isto é unha traición, isto vas a acabar con nós, non hai sitio para dúas editoriais en Vigo, mete na cabeza. Foi tremendo, porque Xulián levábase moi ben con illa, moi ben. Finalmente foi onde a Paco e dixolle o mesmo, e dixolle Paco, tira pa diante, rapaz, tira pa diante, que aquí necesítanse moitas editoriais, non só esa. Bueno, este é un pouco o talante dos tres, polo menos o que nos pensamos. Rapidamente, por que coñecín a Paco? Pois coñecín no ano 69 no outono, cando cheguei a Vigo, e ademais por mandato de Piñeiro. Piñeiro díxome vai onda el, fíxome unha idea moi bonita deste personaxe, e dille que che dea pois o dicionario de Eladio e todos estes libros que ti queiras de Galaxia, que che faga un desconto. E efectivamente, pois fun ali, e eso xa o contei varias veces, e atendeume moi ben, seguíate coleando, e, bueno, fixeronme o 40% de desconto, comprei cantidad de cousas, e os primeiros 25 exemplares de Grial. Oxe teño todos, xa non me caben, xa porque sigo hasta nuestros días, entonces, pois, é imposible ter todo, pero teño. E despois, bueno, iba moito a Penzol. Non quero meterme no territorio de Soutullo, pero a Penzol, para min e para moitos da miña xeración, foi un ateneo, porque ali coñecimos xente importante, oíamolos falar, tiñannos en conta, víamos como era o trato entre eles, pois coñecín a Fermín Penzol, a Blanquita, dos que máis acordo, por suposto Álvaro Cunqueiro, despois de chegar a Vigo, non, xa chegara cando cheguei, cantidad de xente, a Blanco Amor, discutía moitísimo con el o Paco, berráballe, bueno, escenas entrañables que hoxe, na Penzol de hoxe, é imposible. Primeiro, porque só abre polas mañáns, cousa que me parece terrible, porque as xubiladas non temos tempo de ir pola mañán e teríamos que ir pola tarde. Bueno, aquelo era un ateneo realmente, e estaba da man de Paco. Logo falarei algo. Ben, xa sabemos como Paco vai a Vigo, xa o conta, chama a Paz Andrade, que xa coñecera de antes, mira, se me podes dar un chollo no teu despacho, pois sí, vente aquí. Supoño que Paco nese momento non sabía que en Vigo había unha rede tremenda de falanxistas. Está ahora estudado, sobre todo por Carlos Méixome, que antes da guerra, Vigo e Bayona, a falanxe estaba moi organizada. Outro día, onte, Pastoriza decía que o Pazo da Pastora, ali cerca das Travesas, era un centro onde se reunían. Tiñan todo preparado para nun momento atacar, como fora.
É dicir, que non foi unha cousa que os pillou así porque sí, senón que había moitos falanxistas ben situados en Vigo, empresarios, grandes empresarios. Paco non sabería isto, pero fuxiu de Santiago tratando de despistar e meteuse en Vigo. Isto é moi importante. Hai algunhas... El chega ali, chega a Vigo, un mozo de 26 anos, xa sabedes o que pasou, en Redondela, entérase de que meteran na cadea a Paz Andrade por escribir un texto. E que 2 días despois, bueno, vai ali, desto non vou falar, xa acaso despois, e que 2 días despois se entera de que o desterran a Villanueva de la Serena, en Extremadura, e que sae no tren das 4 da tarde. E alá vai Paco a entrevistarse con el a ver que vai facer, porque realmente non sabían que darlle a facer. Paz Andrade, nunha entrevista que lle fai, que é un volume grande, Tucho Calvo, di: chegara pola mañán do mesmo día Paco Fernández del Riego para traballar como pasante, e no momento de chegar encontrei con el na estación. Sexa dunha maneira ou doutra, pois o caso é que se encontran. Primeira cousa, Paz Andrade encárgalle que lle redate a revista Industrias Pesqueras, unha revista fundada antes da guerra dos empresarios da pesca vigueses, nos que moitos eran falanxistas. Que pensades? Un mozo de 26 anos que non vira o mar máis que en Foz, que era daqui, en Santiago, e que lle encargan unha revista de industrias pesqueras, di, no, eu antes muerto que isto, e voume pa donde sexa, voume para que podía ir, para a Rúa, ou para o barco de Valdeorras, onde estaba Evelina, e ali, pois, escóndome, poño un despacho de abogados, non o fai, acepta o reto, e, según di, pois, colle revistas francesas, non había internet, daquela, nada deso, pero el colle revistas francesas de pesca, tradúceas, busca, parece que o seu irmán Domingo, que sabía cousas desas, que lle axudou moito, e fai artigos e mantén a revista. Encarga a donde lle din que xa, porque a revista levaba a Paz Andrade con as achegas que lle chegaban dos empresarios, dos científicos dali. Bueno, segue un pouco coordinando todo eso. Coordina esa revista. Non só iso, e deso enterei mai pouco, porque el non o di en todas partes. No ano, estamos falando agora de finais do 39, comenzos do 40. No ano 43, propóñenlle que faga outra revista, Industria Conservera, máis ou menos dos mesmos empresarios, e el acepta. É curioso, dinlle que, bueno, que xa teñen a xente que escribe, que o que ten que facer é correxir todos os textos, ten que compoñer, facer o labouro de editor, ten que editar a revista, levala ao Faro de Vigo, a que ya impriman, e se quere escribir, que escriba. Bueno, pois escribe, e escribe co pseudónimo Alevín, durante varios anos que leva a revista. Según a fonte de información, que é un tal Vieites Batista, di que lle pagaban 500 pesetas. Di el mesmo que naquel momento era moito. Non sei se o fixo por diñeiro, pero eu sospeito que Paco que o fixo para estar ben con unha xente que lle podía axudar noutras historias, porque era moi importante ter de man os empresarios da pesca, aínda que algúns foran falanxistas. Outra visión que dá da chegada en Vigo sentimental, di:
Ao pouco de baixar do tren que nos conducía á cidade, batemos con 3 vellos amigos, compañeiros de actividades galeguizadoras, Enrique Peinador Lines, Manuel Gómez Román e Valentín Paz Andrade. A historia é distinta, pero bueno. O primeiro, di, asentado en Vigo, desde había algún tempo, fora propietario do balneado, tacatá. Logo di, ao chegar, mantiñamos conversas no seu domicilio de Cuba. Evocábamos episodios como os de antes da guerra, que fixeron ali pois a recepción á Academia de Cabanillas, etcétera, etcétera. Ou o relativo a outras xestións. Bueno, e o terceiro personaxe que encontrei foi Paz Andrade, que viñera a Vigo desde o Lérez natal para dirixir o xornal Galicia. Conciliaba a profesión de abogado coas colaboracións periódicas e figuraba como director da revista Industrias Pesqueras. Bueno, cambia a historia. Aí di que o primeiro que encontra é Peinador. Para moita xente que está aquí saben quen era Enrique Peinador. Era un grandísimo empresario vigués que dono efectivamente do balneario de Mondariz, onde antes da guerra iba toda a alta burguesía europea, non só española, que conseguira ter un concello propio separado de Mondariz e que estaba traballando no proxecto dun... era tamén empresario dos tranvías vigueses e antes da guerra preparaba unha liña Vigo-Mondariz que pasaba por Puxeiros, por uns territorios amplísimos en Puxeiros que eran da súa familia. É dicir, era un rico, moi rico naquel momento, que fora, como sabemos, moi galeguista. Non lle pasara nada, non fora represaliado na guerra, e o que si lle fixeron foi, despois da guerra, expropiarlle os terreos todos de Puxeiros para facer o aeroporto. Un aeroporto que, según se comentaba, e eu oíno en algunha conferencia, estaba en contra de todas as normas dos inxeñeiros de aviación, porque estaba na aba dun monte e ao lado do mar, de tal maneira que as néboas que viñan do mar chocaban contra o monte e cubrían o aeroporto. Aínda hoxe padecemos ese mal. Despois de tantos anos. Tuveron a delicadeza de poñerlle Peinador, que era o nome que Enrique tiña para a parada do tranvía en Puxeiros. E outro personaxe importante, este sí, máis importante, foi Manuel Gómez Román. Di Paco que iba a comer a casa de, aquí a Cuba, a casa de Enrique Peinador. Polo tanto, eu sospeito que esas queixas que fai, que o pasou tan mal, que iba con sobrino a comer a unha pensión, que só comía pola mañá, deberon ser uns días, porque enseguida el pois foi a outros lugares onde había mellores manxares. O caso é que hai algunha confusión aquí con que este home Enrique Peinador foi un dos promotores do Partido Galeguista da nova etapa. Non pudo ser porque morre en xuño do 1940. O que sí que deberon falar deso, porque Paco sí que lle di, falei con Enrique Peinador desto, e el, os nomes que lle vou propoñendo, dime que non conte con eles, que non son de fiar. Entonces, pois, se non son de fiar estos de aquí de Vigo, teremos que ir a buscar xente a outro lado. E di tamén Paco, xa non sei onde está isto, pero vou nos saltando, di tamén Paco que dixo, e que pasa con Gómez Román? E el dixolle, home, Gómez Román, sí, Gómez Román é un tesouro, pero está deprimido, está moi, desde a guerra,
non levanta a cabeza, entonces se queres, pois chamo. El vai no buscar e efectivamente son 3 os que empezan a barallar mi madriña. Bueno, pois conclúo esta primeira etapa. Paco era moi listo, entón viu o panorama de Vigo e dixo: aquí teño que agarrarme a esta xente que a que nos pode axudar. E con quen tratou? Cos empresarios. A través de Industrias Conserveras, pois coñece os Meixide, que xa non digo que, pero van ser moi importantes. Un vai ser accionista de Galaxia, o outro é o director de la Artística, que era unha fábrica de envases de conserva importantes, e que, non sei cando xa o comentei, logo foi de testemunha de un registro que lle fixeron a Paco na súa casa, e era un home importantísimo en Vigo. Estes personaxes foron moi importantes no que vai vir despois, pero foi fundamental e un esteo absoluto a súa muller Evelina Herbella Nieto, licenciada en farmacia, do Barco de Valdeorras, filla dun notario riquísimo, que aí, cando era maior, iba alá a ver as súas propiedades. Pois Evelina ven a Vigo, casan no ano 40, e é unha muller dedicada ao seu home e a todo o que o seu home fai. Eu falei con ela moitas veces e dixille: pero por que non puxeches unha farmacia? Por que... Bueno, deixoulle o título a Domingo Fernández del Riego para que montase unha farmacia no centro de Vigo, na Rúa de Príncipe, famosa farmacia. Pois por qué? Pois posiblemente porque, como era unha muller, ela mellor quedaba na casa e, mentras non sacaba o título o domingo, pois exercía. Evidentemente, ela non participaba en política, pero acollía a todos os que se reunían en Coruxo. Paco empezou a comer moi ben, porque ela lle xestionaba todo, tiña unha muchacha, e entonces en Coruxo facíase grandes xantares para toda esta xente que viña, e ela, se non cociñaba, polo menos era a que organizaba todo, recibía a xente con amabilidade, como era ela, etc. E isto recoñecía o Paco cando estaba moi maliña, e a situación era terrible, porque Paco estaba desesperado no seu piso último, e nos visitábamos con frecuencia. Pois eu dixen unha vez: home, isto creo que deberías levála a unha residencia, porque isto non, nin para ela, nin para ti. Estaba coidada por colombianas, con todos os respetos para as colombianas, pero bueno, non eran médicas nin enfermeiras. E díxome: non, vou a estar con ela hasta a morte, débolle todo o que son. Díxono a Xulián e a min con vaguas nos ollos na súa casa. Dixen: menos mal que o recoñeces. Pensei, non o dixen nese momento porque era moi comprometido. Bueno, da fundación do PEGA non vou falar nada. Non se falou aquí nada de que despois estuvo implicado no PSG. Según, e quería dar algunhas, según Ferrín, porque lle mandou Piñeiro. Non o sei, eso non aparece, eu polo menos non investiguei, non teño ningún dato, e non sei se é unha lucubración de Ferrín. O que quería tratar aquí é que foi a unha das reunións a Alemania, convidado por unha sociedade, que non sei onde está agora o nome, por unha sociedade que tiña relación co Partido Democristiano alemán, e que querían, bueno, foron eles convidados con outra xente da clandestinidade, dos partidos socialistas españois e de sindicatos, e esta sociedade quería saber que planes tiñan. É dicir, que ali foron a falar destes planes. Eu preguntei un día a Paco: bueno, pero
ti que foches ali, que fixéchedes? Bueno, contámoslle un pouco de tal e cual, pero eu non falaba Piñeiro. Non me aclarou nada a que realmente como fora eso que pasara. El non volveu. Piñeiro sí, volveu varias veces. Algúns xa saben sobre isto o que se di. Teño que rematar. E non quería rematar, bueno, pois nada, faltan moitas follas. Quero decir, deixar así claro, na nómina de todas as persoas citadas e outras que non están citadas explícitamente, vese como Paco del Riego ten unha calidade esencial que foi entenderse con todos, dialogando, debatendo e aproveitando amizades despois daquelas persoas coas que tiña, pois máis estaban máis na súa empresa e nos ideais que el pretendía, pero nunca refugaba entrevistarse con calquera, inda que fora fascista. E isto foi moi importante, porque senón non se poderían facer moitas das cousas que se fixeron. E xa termino, en conclusión, Paco del Riego chegou a ser un home moi importante e moi recoñecido en Vigo. Non falei, non pude, da súa faceta de presidente da Mesa de Conciliación dos Convenios Colectivos de Citroën durante 10 anos, escollido polos obreiros, que cando fixemos doutor honoris causa entregáronlle unha carta preciosa e foronlle a aplaudir. Isto é importante. Bueno, non o dixen porque non podo. E entonces, finalmente, chegou a ser moi importante en Vigo e a xente paraba, a usted lo conozco, lo vi en la televisión. Que pesada esta muller. Claro, era un personaxe que saía continuamente no Faro e na televisión falando do que fose. Tampouco falei desto, pero era un seareiro do Celta, tamén o coñecían por eso. Xa para rematar, nas últimas páxinas do seu segundo libro de memorias escribe: sigo sendo fiel ás dúas grandes paixóns da miña vida, a idea de Galicia e a da liberdade. Estou preparado para todo, pero mentres me resten as forzas continuarei o camiño. A idade non ha ser unha excusa para a inercia e a indiferencia e o desalento. Non esquezo as palabras que adeprendín do personaxe guetiano. Vin e loitei. Son un home. Supoñendo, como supuxen aquí, fixen algunha investigación, que se refire a uns versos do diván de Oriente e Occidente que Goethe pon en boca do poeta cando vai entrar no ceo, quere entrar no ceo, e a Uri, que está na porta, sospeitando que ten poucos méritos para entrar, dille: ti loitas e os teus esforzos trouxéronte ata o ceo. Crees estar entre os heróis? Móstrame as túas cicatrices. Se da túa gloria das proba, fareite entrar nos xardíns. E o poeta responde: pois fun un home e téñome por loitador. Paco varía un pouco, englosa esta frase, pero ten que ser a mesma. E dou fe, certamente, de que Paco, como se dixo aquí, foi un home no sentido máis humano e máis social, no sentido goetiano, pero ademais foi unha auténtica testemuña do seu tempo, do entusiasmo cultural e político nos anos da Segunda República, do sufrimento e da dor durante a guerra e das súas consecuencias, e de múltiples empresas que nos deixou na súa longa traxectoria en Vigo. Moitas gracias. Bueno, sinto ter sido pesada, pero eu pensei que sodes todos moito de Don Paco e son horas de comer. Entón, presupoño que o debate deixámoslo despois para a tarde e máis nada, gracias.
Jo, que frustración. Non... do tempo. Tremendo. Eu pensei que me iba a dar máis de... Xa, tachei, pero dixo... Sí. Porque hubo un momento